Sergio Pazos. Ola, que tal? Pois nada, a ver se entre todos podemos arranxar o problema do bateriño para estes nenos, que eu creo que o merecen, non? Así que vos podo contar eu do retrete. A min gustame a palabra, a verba, retrete. Fixadevos a cantidade de maneiras de denominar o baño, non? Fixadevos, teño aquí, mira, teño aseo, servicio, excusado, cuarto de baño, váter, lavabo, urinario, evacuatorio, gabinete italiano, la toilette, el toilet, no? El sanitario, la letrina, fixadevos, e hai máis, hai máis. Ben, é curioso porque retrete ven de retiro pequeno, etimolóxicamente, que era o sitio onde antes a xente quedaba consigo mesmo, e iba pois, a ler un libro ou a meditar, pero que non lle deran a tabarra. E depois, bueno, evolucionou ata o que sabemos que hoxe. E curioso tamén, os retretes públicos empezan os gregos, pero os romanos danlle unha volta de torca e fan uns lavabos, uns retretes, uns urinarios públicos. E, polo visto, ali quedaba xente. Oye, que quedamos no retrete, veña. E quedaban ali para falar, que era o sitio onde se quedaba. Curioso. Depois, bueno, pois veu o pudor, as normas, o cristianismo, etc. E hai que facelo dunha maneira discreta, non? Pero tamén é curioso porque no mundo rural vos sabedes que os curas de aldea tiñan a casa rectoral e normalmente pois era unha casa grande, pois con finca, que lla coidaban, etc. O meu tío cura de Piñeira, de Arcos, xa non está, lóxicamente, pois tiña unha destas, eu de neno ia xogar ali. E recordo que ese cura tiña o que lle chamábamos o trono do cura. Chamámoslle trono porque fixera no alto dunha torre de pedra pois o seu retrete. Pero era un trono de madeira perfecto, asustaba. Entón, claro, dixen, isto hai que probalo, hai que probalo. E así fixen, senteime no trono do cura e fixen o que tiña que facer. É curioso porque unha vez que saiu, nunca na miña vida pensei que a miña merda pesara tan pouco. Tardaba en escoitar ese famoso poc. Ao final fixo poc, menos mal. Iso sí, non fun mirar como quedou. Aqueles que son máis felices son os que fan máis por outros. Booker T. Washington. Instalación de aseos nas aulas de infantil no CEI Ramón María Valle Inclán do Leiro xa.